Bos días a todos. Estamos aquí no medio do océano. Bueno, no medio do océano non. O medio do océano queda lá lonxe. Estamos aquí perdiño de terra, no mar onde traballamos todos os días. Hoxe aquí o carón do Monte de San Pedro, de Azor, na Torre de Hércules. Estamos esperando a que saia o sol, que todavía non saliu, para meterlle man a boia. Quería presentar outra vez aquí de novo, por segunda vez, outro poemario, o meu segundo libro, este que está aquí, A Relixión do Mar. Esta vez xa un libro premiado co premio Victoriano Taibo de Gondomar. Este libro ven sendo outra vez tamén outro novo berro, un berro que se esconde detrás de cada verso, de cada páxina, e que ven a denunciar pois todo isto que nos ven a suceder durante estes últimos anos de acoso e derribo a nosa flota, non? Ven tamén a ser un homenaxe en unha parte moi amplia aos carpinteiros de Ribeira. Xa que eu sou modelista naval, levo toda a vida facendo barcos, quería falar dese ritual en esta relixión do mar, ese ritual maior que é para o mariñeiro construir o seu barco, non? Esas mans dos carpinteiros de Ribeira, ese ingenio que tamén o fixeron durante todos estes séculos, que fixeron eses barcos tan mariñeiros que non foron outra cousa senón os nosos propios deuses, donde nós salimos ao mar a faenar. Quería tamén facerlle unha homenaxe a esas navegacións pola noite a través das estrelas, a eses rituais que inconscientemente facemos todos os días, como por exemplo ir a vender o peixe a lonxa, como por exemplo ir a xuntar redeiras e que nos aten as redes. Vai acontecendo ao longo das súas cento e pico páxinas pois toda unha serie de, xa o poño entre comillas, rituais que van falando de cousas que fan deste sentimento tan grande que temos estes mariñeiros, desta fe en este mar noso da Galiza, unha auténtica relixión, non? Por eso, si queredes, agora que vai vir un día tan especial como é o Día de Reyes, podedevos achegar ás librerías, que xa está a venta nas librerías, incluso hai librerías que o venden online. Podedes achegarvos e mercar un libro barato, tirado de precio, 10 euros nada máis, e que claro, eu como autor vos teño que aconsellar, pero un libro que seguramente que se o mercades que vos vai a sorprender. Vamos ler un poema, xa que estou aquí no mar, e xa que estou aquí tan preto aquí das illas de San Pedro. Un poema que aparece neste libro que lle dediquei a Milucho Mariñas, ese gran percebeiro que tanto nos enseñou a nós o colectivo Inave Quívitas a través de Surso Souto, o carón da Torre de Hércules, non? Donde cada pedra ten a súa toponimia, donde facemos uns roteiros maravillosos, non? Entonces a él, a todos os percebeiros tamén, como non, da Galiza, pero sobre todo a Milucho Mariñas vai este poema, que di así: na batimetría do argazo, sondar as fases da lúa, vivir dentro da marea minguando as horas, corpo e baixamar reféns dos cons, nas mans aferrada como compás magnético, como astrolabio agochado nas rompentes, rumbo da agulla nas fendas, frotar entre a morte, roubarlle anacos de alento, esculpir nas rochas o nome dos fillos, tributo ao océano, herdar a escuma, o salseiro, as rúas asesinas das beiras, bautizarse en salitre, renacer tras cada onda atado a un cordón umbilical,
lúa chea, mareas vivas, cidade de pedra nos pés, habitantes do Arneirou, carlous que brúan na serfa, a derradeira onda, a religión do mar, poemas mariñeiros escritos por un mariñeiro da Galiza. Medre o mar.